Moi bons días. Dámoslo ao comezo desta sesión extraordinaria, onde os puntos de día son máis que nada as inversións que hai no tema do plano dos servicios, tanto o gasto social como o plano de inversións e como o gasto corrente. O primeiro punto é o do gasto social, que temos unha inversión de reforzamento do personal técnico de 32.696,10 céntimos, a partida de 50.085,69 céntimos que van destinado ao tema da axuda no fogar. É dicir, isto vais incluso a chegar, acaba agora a Consellería de darnos 1.000 e pico horas máis para o tema da axuda no fogar. A Conselleira deron-nos 1.100 horas ou 1.100 e pico, casi, porque había algo de lista de espera tanto por parte do grado 3 como grado 2 como grado 1. De feito, o grado 1 penso que eu dixo incluso xa a través social que o mellor que poden facer é ir ao tema da librancias dos 5.000 euros, porque o grado 1 é xente que ainda ten autonomía para moverse isto. Entón, como hai que fazer aportación, que quer dizer que hai que fazer máis aportación de este, pero 50.000 euros, pero bueno, metemos aí os 50.000 euros do total que fan entre as dúas partidas, tanto de reforzamento personal como do texto que vai posar, fan un total de 82.781,79 céntimos de euro que vai en gasto social. Isto sería, corresponde ao punto número 1. 79 que ten neste punto. Buenos días a todos. Con respecto a este punto, no que se refere ao reforzo e a ampliación do personal técnico, a mí gustaría saber, porque, bueno, isto supoño que o fixo a técnica para os servicios sociais, estes 32.000 euros, porque vamos a traballar no departamento hai unha persona sola, non está real. Non, está de baixa. Adriana está de baixa por motivo de saúde. Entón está outra persona no sitio, pero ao mellor incluso hai que reforzar o servicio con mellor que, a ver, unha traballadora entre visitas que teñen que fazer o tema do SAP, prácticamente teñen que facer caso dos traballos as traballos sociales dos concellos, teñen que fazer inspeccións, teñen que fazer tal, menos facer o tema de colaboración que famos ten que conseguir todas. Requiere, non quer decir que ao mellor vai ser fácil, pero requiere case de dous traballadores, porque un case ten que estar sendo juntado ao posto de traballo, ten que andar escrituras visitando case por domicilios. Ao mellor que se forza aí é reforzar con outras persoas máis dos servicios sociales. No caso de que, estou pregunto xa por... Se nos gasta, se nos gasta, pode se cambiar o concepto. Están vinculadas, a ver, fai esa cosa que se vai, se contrata outra persona, e tal, se non podes incluso fazer, estar vinculadas á segunda partida que pasa. Isto, digamos que é unha previsión de... Unha previsión, pero, por exemplo, se non gastamos, podría pasar a producir. Podes pasar por tema isto... Se puso la técnica 5.000 y pico de euros para emergencias, no hubo emergencias, y los pudieron trasladar para... Vale, yo pensé que eran partidas fechadas que non se podían cambiar. De feito, este ano, se non poñemos nada de emerxencia. A gasto de non se puxo, porque o ano pasado puxemos, non estou ao final. Solo hubo una. Sí, o que fizemos un caso de emerxencia. Bueno, porque, a ver, a emerxencia é o que se entende como dice outro para falar de emerxencia. Se imos a regalar dinheiro, hai 50.000 casos, pero a emerxencia nos dá outro caso. Según os informes técnicos, foi o único que era como emerxencia. Entón, este ano non se puxo nada. Se houver ouvir algo, tamén les pode traer algo destas, da partida este. Se houver algún caso, unha emerxencia de 3, 4 mil euros que pagan algo, se posto destas partidas. Todas están vinculadas entre sí. Se as bases permiten cambiar as partidas, pois... É que, se non é ver, se nos podemos por gastar outra cousa, é arreglar moito bien este dinheiro aquí no tema do personal, cando menos por nos contrato. Eran cartos que incluso o mellor debía ser tamén, pero sempre se perde. Estamos logo todos de acordo? Sí. Moitas gracias a todos pela oportunidade. Pasamos ao punto 2, que é o plan provincial das obras, neste caso, que vai destinado do POSE
a obras. Temos no tema do que vai a gasto corrente, que son, por aquí, a gasto corrente van de 989.736,26, que este ano o gasto corrente limitado por parte da dotación solamente a dous servicios dentro dos próprios concellos, que é o tema do gasto na recollia do lixo, así como o tema do gasto de alumbrado público, do uso do lago. Non entra máis nada gasto corrente eses dos partidos, non é ese, son entre dos. Pero bueno, nós ainda non chega a cubrir eses dos partidos neste caso. E bueno, vais a partir do gasto corrente, e despois, o do tema de obras, vai todo o demais, que son en total de outros da chega de 23 temos 261 e do gasto corrente 269, en total deve ter unha suma de Son 261, son 224, 693,43. entón está máis sumado aquí. No, está bien, lo que pasa que tú estás metiendo la chega municipal. Claro, estación, sí, claro, sí. Son 24, 693, estou sumando tamén a construcción municipal. E no, este tema das obras, que son un pequeno gloso, as pinceladas. A ver, no plan da chega de 24, va, por un lado vai unha pista bueno, son todos os tocos sobre aquí o mantenimento. A pista que vai da Cezana ao Cruceiro con Budiño, que leva un importe de 15.690,51. A pista de Quintáns, tamén na esquina de Quintáns, a estrada xerada da casa dos teus parentes, estrozo de abaixo, tamén 8.700. A pista que vai do Vilar a Bugalleira, 14.720. A pista que vai de Bugalleira á pista dos Castriños, tamén 8.127. E a pista que vai da Marelle, da Agra de Piñeiro, que é onde está o territorio de Gonzalo, hasta a carretera nacional de Baixo. Tamén Piñeiro, 8.300 euros. Acceso a RAS, que isto xa é Tranceda, vai toda a RAS que está bastante deteriorada, 4.400 euros. Unha ali da pista de Raviña, tamén Tranceda, 11.500, que fan un total de material 72.559, que ao final as licitacións son 104.447. Outro proxecto tamén está chegando a 4, é a pista da aldea de Baixo ao Picoto en San Breixo de Ferreiro, que son 15.333. A outra, mellortamento da igrexa a Outeiro tamén en San Breixo de Ferreiro, 12.667,98. A pista da Torre en San Breixo tamén 11.767. Pista de Quintás, a aldea de Baixo en San Breixo tamén, 10.546. E a mellortamento a Ponte de Ferreiros desde a zona do Lengueiro, 7.693, é un viario na Salceda, que é na parte esquerda da Salceda, 5.847, é un viario na Lengueiro, que é unha zona que é na Lengueiro, 3.900 euros. Isto, en ejecución material, son 68.600 euros, en contrata, en licitación son 98.649. E despois está a renovación da pavimentación na Rúa do Codesal, é dicir, o tema da levantadas as aceras que están todas as banquetas todas levantadas e lograron bastantes problemas, e para levantalas e meterlle unha capa, neste caso, de hormigón lavado, ou deste chamase hormigón activado, para pintar eso, porque vai ter uns problemas estes das problemas que está dando, sobre todo con meses de calor que cando están aí levantando. E despois, estes son os que van á chega do 24. Despois van 4 proxectos, digamos, que é como reserva xa de o que vai ao plan adicional ou plan complementario, que é a seguridade viaria na Rúa da Codesal a Casilla de Fontela, que é unha senda para unir desde a Rúa da Fontela, unir toda a Viredar aquí a do Codesal, que vai enlazar onde está o Barosco. Fazer esa anillo da Rúa, enlazar a dúas sendas. Bueno, xa pediran xa o ano pasado o veciño desa zona, entón para anillar esa senda, é dicir, toda a desenlazán de edificios e tamén desas fincas de aí. Outra, no acercamento do Peonil na Rúa Nova de Arca, é un proxecto que é como da senda das beiras rúas do anterior dixen, que é o tema de levantamento desas plaquetas e a pasar tamén o tema do formigón activado.
Despois hai o acceso da carretera que vai do Marquillo ao Linto, como dicía Garfúa, é dicir, as Toínas, o Couto, como se queira chamar, do Plan de Conservación, a emenda 93.788, os anteriores son 765, é outro da mellora de cambio da beira rúa, son 96.137. E despois temos, por último, unha pista que vai de Villarmeal. Esta sí que é unha pista non de nova creación do movimento, está en Zaurra, que é de Villarmeal, e ten a salida aquí á zona da rotonda da autovía aquí en Cerceda. Unha pista que ven recta, non sei se vos dades cuenta, ven casi paralela á vía do servicio. A que ven paralelo e A que ven paralela á vía do servicio, é dicir, como que agora aquí na entrada anterior, fixemos ali unha zona que viña todo arrastrado, todo a zona da rotonda da autovía, e dixemos o documento a ver se se podía... no proxecto parece que está marcada, que está Ah, vídeo. a que está anterior a ese. Hai un que sabe que casa a rotonda da autovía. E a outra anterior. Sí, esa, non? É esa. Pediron unha, pois, se neste caso ao plan adicional, ou plan complementario, pois van participando tal dinheiro, que no momento non se sabe se nas por verdade. Por lo menos que os proxectos aprobados están aí. É un pouco, pois, o que é o plan, neste caso, digamos, as achegas que temos tanto a 23 como a 24 para o plan de servicio deste ano que estamos en tal que a mellor estes plans complementarios aproban este ano e a visto sobre as seguras a finales deste ano ou ao principio do outro, porque son vai aprobando os plans complementarios deste ano na propia Diputación. Teñen previsto, parece que van sacar un ómnio para o mes de junio, que van sacar xa un adicional. E claro, se as obras de junio, como moito irán, se ten os proxectos xa aprobados, pois temos xa o que xa se poden en julio, se se fan a orden porque se podes contratar. En cambio, se tes proxectos ben aprobados, hai que fazer aprobar aquí nos plenos, teñen que aprobar os plenos da Deputación, e así, unha vez que teñen xa ese trámite de aprobación feito, pois, como digamos, quedan aquí na recámara para que poden tirar deles. Este é un pouco todo o que está dentro de todo. Este plan, por aquí o sumado, van todos os dos plans, 700, dos plans todos, 705.000 euros, e non está a sumar. Non foi dando importo. Non foi dando a sumar. Son 700 e algo mil euros o total, toda o montaje destes proxectos todos incluídos. Son, por un lado, 289.000, e por outro lado, serán 514, e máis 700 e algo mil euros, os dos plans. Non sumaste. Pois estamos sumando por un lado que non sumamos aquí. E, bueno, é todo o plan, digamos, deste ano. Con respecto ao plan de servicio de educación. O sea, que despois, as posibilidades de outras administracións. Non sei se hai unha intervención. De acordo, estamos... De acordo, sí, no plan. Sí, por parte de vos. Vale. Bueno, nos gustaríamos, como ben se costumbre, que, como vemos manifestando todo o pleno do post, que a cantidad de gasto corrente fora a inversión. Así que, además, se permite que a gasto corrente, gustaríamos. Eso, en relación a cantidad, esos 300.000 euros que van a gasto corrente, en relación ás obras, vamos a ver, en Budiño, por exemplo, sí, aí esa que se mete ali por Quintás, pero en cambio o ramal de Quintás non se mete desde se contamos a pista general, que vai ese ramal, que na fora... Non, vai, a ver, métese desde cima da carretera, que sempre a carretera principal, métese todo e vai rematar a casa de... Sí, a casa de... Onde está Ramiro, máis a casa de... Porque mirouse o outro, e cando se estes proxectos, o que é dicir que vas presentar os gastos por aí estaban gostados, e agora se... Cando os proxectos fixeron fai agora un mes, estaba ben, é dicir, sin facer o circuito do outro lado. Non sei se agora estes días se... Reirías, porque é outro trozo que ven dar ao transformador, víase gostado, víase gostado. Sí, bueno, porque ven o proxecto ese que sai dali da aldea, non? É
remata despois na general que está... Se remata a Xunta Casa de Turia, de arriba. Bueno, pues, extrañar eso que non aparecera o tema de eso. Despois, en relación a que vai engonzar a de Vilar a Bugalleira, así que non entendo moi ben a que se vai a facer desde a Bugalleira a que vai aos Castriños. Eu penso que case que máis falta a outra. Pero outro faz dúas tamén, sin pero a ver. Pero a outra non se vai, bueno, non vai con cargo este plan. A que vai de Vilar a zona de arriba? Non, a que vai desde Vilar a Bugalleira, esa fai, sí que vai con cargo ao plan, pero despois hai ese tramo que vai desde a Bugalleira a que enlaza, a que vai aos Castriños, ese tramo que vai ali por medio do monte. Sí, tamén vai casa. Eu son 4 baches que ten ali a zona da festa ideal, pero tamén a versión son 4.000 euros. Terceira, mira, Cristo de Bugalleira aos Castriños, son 8.127 euros que os fai, é dicir, é un bachío. É un bachío, pero casi que má falta a outra. A outra, tamén está incluído a zona, sobre todo unha curva que hai arriba no autocruce, tamén vai incluído aquí, o que pasa é que vai incluído este proxecto dos 8.000 euros. A outra é, ten un tramo ali de 50 metros, sobre todo un cruce, que se gira para aquí, que tamén está metido aquí o bachío. Esta pista é un tallo de superficial. Sí, vale. Despois, con relación aquí as zonas que se van as sendas feminiles que se van a mellorar en arte, que evidentemente sí que son necesarias. O que pasa é que, por exemplo, na rúa Codesal, aí non vai nada de sumideiros, porque aí sumideiros vai moi pouco. Nas outras sí que vai a habilidade de pluviales, pero aí Na do Codesal xa ten sumideiros xa a propia. Pero aí fai pouco, pero é un fracaso africanes. Eso está ben, non se podía aproveitar para reparar todo Sí, iso. certo, hai que meter todo cemento novo. Entón, eso vai nos a disparas. Hai que buscar un outro proxecto de urbanización a tal, o que se fai, este proxecto que vai cambiar o bordillo, cambiar o que é dicir, levantar todo o pavimento das plaquetas e meter só de formigón. Se non hai que meter outros colectores de pluviales e separar o tema de facales, que de feito vai ser agora unha auditoría que neste caso que se acabou a Agua de Galicia para facer unha auditoría sobre o terrasamento separativo de fecales e pluviales para decir todo o estado como está todo o servicio e supoño que despois o tipo de axudas para facer esa separación, porque aquí en Arca hai moitas zonas que vai todo por menos tubos, vai todo xunto, que son colectores que levan aí 30 anos feitos e vai todo por menos tubos. Sí, porque, bueno, no proxecto que vai da Rúa da Casina, ou na senda, aí sí que leva. Sí, e despois, claro, tamén estamos, para, xa que estamos facendo obras novas, o futuro de todos que apostar, en vez de poñer adoquín, ou en vez de poñer baldosa, apostar polo formigón lavado. Activado, o que é facendo, vamos a ver, é que eu creo que vémoslo todos, hasta pasa igual en febrero, que nada a ver ca Diputación, a ver se aos un mes é sobra, desa travesía. As beirarrúas ou aceras, como chamemos, é dicir, en plaqueta non dá máis que problemas. Estas plaquetas non dá máis que problemas, están ben. Vas hoxe, levantan aquí, cámbialas, dentro de 15 días levantan 5 metros máis adiante, e claro, a xente vai andando, encontra con esas suidas, e Claro, evidentemente queda moito máis bonita, e a mí parece que tamén queda moito mellor con hormigón. É hormigón largo. Só basta ir ver esta que se está facendo aí en San Antón, o tramo que vai no Eso, Santiago. eso. Pero o que vos non falta é que nesta sí que vai hormigón, 12 centímetros de hormigón, pero non é rallazo. Non reventará eso... Aí xa entrando en tema técnico, eu creo que o sistema hormigón que se meteu aí na zona de San Antón é máis a que se toca muy duro, son os tramos do camiño que o sistema é ese de hormigón. Na Rúa Codesal, o punto de luz vai se cambiar ou si non? Non, vai se pasar atrás. De feito, creo que leva o macarrón. Pasa a cambiar para atrás. E que esa é outra, que as luminarias todas metidas no bordillo, todas os camións e tal, van todas ao suelo. Bueno, porque esas tamén son as únicas luminarias que quedan antiguas. Sí, porque aí aproveitouse da carga que nos aproveitou a liña, aproveitouse a velha. Entón, o que se vai é meter o macarrón para atrás e cambiar as luminarias para atrás. Vale. Despois, con respecto a... Non entendo moi ben esta de Vilar Melao, que demanda pode ter esa, porque esa non se podía meter no plan de mellora de camiños da Xunta en vez de meter no posto. Non, porque non ten a ver, este camiño do rural da Xunta, o plan marco, ten que empezar unha explotación ou rematar en outra. Ten que ir de explotación a explotación ou de explotación a carretera. Entón, a de Vilar Melao
a única explotación que haría é de Raviña, pero non remata a carretera de explotación. Entón, se non se pode meter. Pero hai demanda, por Sí, parte de os veciños para acceso a autovías. Para o Non acceso a teñen que autovías. dar a volta toda. Dices a de Ría, non, esa que se mete. a nova que se meta que se Sí, non, esa se nada. Están demandando, pero se meto de Poderos era porque a pista que vai a 112.000 euros o proxecto. Claro, eu quero decir a justificación desa obra, hai demanda por parte dos vecinos. Sí, pois non... Claro, ten que estar na autovía, ten que dar a volta toda, ir dar ao xeo, e ir ás casas, cando realmente é a salida da autovía, entrar Sí, xa non, directamente. a ver, é porque demandaron isto de Villarmeal, máis a zona, máis o por debaixo de... arriba onde está Rafela e todos estes, son de Villarmeal, máis aquí a... Viler, por do Viler, son os que quero demandar. Pero bueno, ojalá tuéramos todo asfaltado. Sí, Pero claro, no, kilómetros de asfaltado supón que no futuro hai que... Conservación mantenimiento. Claro, non é só asfaltado. Claro, A ver, de todo o plan que vamos aquí, a ver, porque xa pediran o ano pasado, por este ano, se dice, mira, vai de reserva, se a cara sai carta na educación, vai se meter, pero non é unha prioridade do 100% para nós, que hai que mellorar e conservar e manter, e despois, bueno, pois se saca, no pero, é unha obra que nos vai fazer neste ano, caso seguro. bueno, cuestión a ser complementario, claro que se vai a executar. Fala que pode ser un segundo pos, digo complementario, que pode ser un segundo pos. A ver, as dúdas que tiñamos non nos vamos a opoñer, nos abstemos de punto, porque tampouco... Abstención a favor. Nos abstemos. Pues moi ben. Bueno, pois todas as normas como os fundadores do PP e do Bloque, neste caso do PSOE. Bueno, por momento máis asuntos, levantamos a sesión e pasamos frente aos carnavales e